12D, de seguida estaremos ahí en Covas a ver qué pasa con esa antena 5G. Bueno, pero tenemos que volver aí a Laza. Os esa saben que o día grande ha ido Entroido, luns borralleiro, en medio de toda esa mele de xente. Quen está? Pois o noso querido Óscar. Adiante, compañeiro. Sigues vivo? Efectivamente, Rocío, aquí estou. Sigo vivo, pero a cousa está mala, eh? O que pasa é que sí que xa me teñen que maquillar, claro, porque senón, pois efectivamente, amigos, isto é o que hai aquí no Luz Borralleiro de Laza, e agora xa levo o pelo e todo. Bueno, pois isto é un pouquiño que se fai, verdade? Agora tamén falade comigo e contame un pouco, a ver. Contoche. Dime. Estás cheo de merda, contoche. Estou ata arriba. Por qué? Esa é a pregunta que teño. Hoxe é día de farrapada, de Entroido en Laza. E todo o que ven por aquí ten que mancharse un pouquiño, verdade? O mentón, Formar parte é o da código, tradición. é o código. Este é o código que temos por Eso aquí. é. Ti és daqui de Laza? Non, son do Porriño. Do Porriño. E canto tempo levas vindo por aquí xa? Este é o segundo ano, é o terceiro día, cuarto día. Terceiro, xa é un troido máis longo do mundo, isto non hai... É o que máis se disfruta, sí, Aí sí. está. O seja, que o que máis disfrutan aquí é poñerse de lama ata arriba. E mirade porque temos aquí ao lado unha familia, verdade? Temos aquí... Como estás? Ben, xa ves, mira como estou, cheo de Primeiro- merda, como te puxeron a ti. Como me puxeron a min. Primeira vez aquí. No, vimos todos os anos. Todos os anos. Todos os É tradición pa vos e tradición tamén pa ti. Home, sí. E que a miña nai é daqui. A túa nai é de aquí, claro. Ou seja, que o de encherse aquí de borralla hai que facelo sempre. Sempre. Atrapallada todo, amigos, pero imos palo que isto é o que hai que facer. Aquí imos estar ata que chega a xitanada, verdade que sí? Verdade. Pois amigos, veña, imos facer un esforciño, verdade? Martín, ven comigo. Eu sei que vai ser complicado, pero isto vai por Rocío, por Galicia inteira e polo termómetro, amigos. O termómetro agora mesmo estáme subindo a temperatura, amigos. Imos por aquí. Que tal vai por aquí, amiga? Estupendo, pero Estálo pasando ben? perdí a voz, pero Perdiche a voz? increíble. Bueno, pero seguro que se che escoita que Está temos un para micro aquí. bárbaro. Mira, aí vai, vou tirar eu un. Vamos para lá. Aí está. Non vos preocupedes, amigos, que aquí a xente coida vos. Aínda que parece que non, a xente coida de vos. E o único que fan é mancharse os uns aos outros. Aí está, é como me deron en toda a cara. Aí está, amigos. O que non podo é chegar máis abaixo, polo visto, porque non hai maneira. Hai moitísima xente. Mira como me empapan todos. A ver, amigo, como vai por aquí a guerra? Fatal. Vai mal, eh? Vai mal, cuidado, amigo. Cuidado, que isto non hai quen o entenda, amigos. Estoume perdendo entre a xente. Aquí teñen mala baba e todo, eh? Que vai? Como Vai, van os de abaixo perdendo. Os de baixo van perdendo. Perdendo, sempre, Aí está. sempre. Amigos, o que está perdido son eu. Deixemos aquí, en mitade da lama, no Luns Borralleiro de Laza. Un biquiño, ai, Óscar, plus de peligrosidade hoxe, aí no termómetro, que pouco fa ambientazo. falta, para pasarlo ben. Non, absolutamente, vaya choiva aí de farrapos, pero aí tiraban con saña, María. Ese era o soño de neno, de neno que non te deixaban manchar nunca. Ese é un soño de que te meterse no barro. embadurnes, de que te enchas de lama, de que che manden o trapo á cara. Que además Qué teñas aí un bonito. barreño para Exactamente. renovar Aí aí. ben enzoufado, pero ca roupa bella, por suposto, porque como vas aí, e con esas gafas que levaban, hai que ir moi protegido. Home, para ir ali... Un soño moi barato, unha diversión A verdad baratísima. con que pouco somos felices. Pois sí, un trapo cheo da lama Exacto. e con que pouco somos felices, a verdad que sí. É ter bo humor, non? Porque para meterse aí o noso Óscar, porque estaba... Co frío, en fin, non? ademais, que fai frío, Sí, bueno, Cando estamos chove, tendo que sorte lameira. de momento no Entroido. Por certo, despois falaremos con Meteo Galicia a ver como se presenta este martes, este mércores, pero de momento é unha pasada, me sorprende ademais ahora, porque son moi tempraneiros. E a cantidad de xente que hai tamén, é dicir, que iso congrega, digamos, estamos vendo a todo o pobo, é dicir, as horas que son, a cantidad de xente que hai e o ben que se están pasando, o estamos vendo agora mesmo, vamos. É porque celebramos moito Antroido, Claro. porque De é festivo Porriño- moitos de sitios, Porriño a nunha Laza. escola. Claro. Que non está realmente ao lado, non? O que, perdona? Había un espectador que estaba de Porriño, non? Ah, claro, De bueno, Porriño, sí, aí claro. O Entroido de Laza, Aí falamos da atracción que teñen, non? Exacto. Estes Non teñen Entroidos. escola, estou vendo aí nas imágenes
Os nenos que Alguén debían disfrutar coñecido, con non me eso... digas máis. No. Que non está... Non vexo os nenos por aí disfrutando na lama. Como que non? Si, algún rapaciño Tiña que pequeno haber, hai. porque ese é un Bueno, soño a de ver, ti calquera tamén neno. seres pai, igual non o deixas aí en medio da melé, porque igual podes en un ollo. Home, me gustaría... Sempre tuve un problema ca miña muller, que se o neno choupaba na lama, había un problema. O neno ten que choupar na lama tamén. É a diversión. É o divertido. Empezase discutindo por eso, non? Que logo Manel... E acabou o matrimonio. Que lento lente. Todo suma. ti és moi E logo, dramático, maravilla, non sei se o pillaremos, María, despois, non? Ese momento no que chegan esa carroza que antes era de burros, agora son os carros, non? Que pon como fin a este momento xoiva de barro, non? Sí, que tradicións tan bonitas temos, Sí. A sitanada dos burros. Exacto. A min o que sí que me tal é o tema das formigas. Eso sí que non bueno, o levaría xa moi o ben. comentamos Aí xa me antes. parecería... Sí, Pero que- es increíble o simbolismo que hay detrás de todo esto, ¿no? Que a veces os vemos como tradición, pero detrás de cada xesto, digamos, o, por exemplo, a xetada dos burros, ¿no? Decía Sí. que era para odiar aos camiantes que no seu momento pasaban de Galicia cara a Castela e León, ¿no? E logo a Baixada Morena, que cando efectivamente lle tiran as formigas e tal, era se di, ¿no? A tradición para fomentar a fecundidade das mulleres, se tiraban sobre todo as mulleres as formigas porque son uns animais, uns insectos, non, digamos, que teñen moita fecundidade, ¿no? Es decir, todo está cargado de simbolismo, toda a tradición, a cultura está cargada de simbolismo que é verdadeiramente É interesante que o traias a colación porque, claro, é como darlle sentido, non? A Claro. toda esta festa, toda esta troula que estamos vendo e vivindo en directo. E falando de tradición, querido Bernardo, pois está ata nos propios nomes do entroido, non? Porque en cada lugar hai uns particulares, non? Hai ata 15 variantes para chamalo, Rocío, en todo o territorio. Vexan que curioso. Entroido ven